O Consello da Xunta, na súa reunión de onte, aprobaba o expediente de información pública do proxecto de trazado e de estudio de impacto ambiental da variante de Ribeira. Con esta actuación búscase dotar a cidade dun novo vial, que de oeste a sur conecte a autovía do Barbanza e a C550 coa Estrada da Costa. Segundo o alcalde Manuel Ruiz, a opción elixida é a que mellor se adapta ás necesidades de Ribeira. En ela incluíronse tamén varias das alegacións presentadas polo Concello. Sin ningún pero superou o que é a declaración de impacto ambiental. Tamén nos teñen comunicado que algunha das alegacións pois xa as teñen estudiado, en concreto as do Concello, que van a permitir unha nova rotonda que permita un acceso máis fluido desde a Rúa Canarias, iluminación e, sobre todo, pois que o que era o paso por Cruxeiras, onde había un muro de contención importante, pois sea a través de non de terraplén e muro de contención, senón a través de piares, é dicir, un viaduto. As previsións do goberno galego pasan por iniciar xa en outono o proceso de expropiacións, mentres se avanza tamén co proxecto constructivo da primeira fase, para así poder licitar as obras canto antes.